A todos e benvidos. Vamos dar comezo ao pleno extraordinario dos presupostos. Ten a palabra para a defensa do mesmo a concelleira de Facenda e tinente alcalde Mari Paz, por espacio de 10 minutos. Paz. Bos días a todos e a todas. O micrófono, que non ten moi ben. Bos días a todos e a todas. O orzamento do 2025, en importe xeral, supera os 21,6 millóns de euros, o que o coloca como o segundo orzamento máis amplo presentado neste Concello. E tamén é o segundo coa cantidade máis alta no capítulo 6, o que corresponde aos investimentos reais. Se sacamos da ecuación o orzamento do 2022, que contiña un plan de investimentos especial de casi 10 millóns de euros e que se executou na gran maioría, este sería o orzamento máis importante da historia de Lalín, nunha anualidade normal que non tivese plans especiais. Eses 2 millóns de euros máis que se incrementan os orzamentos con respecto aos do ano pasado van dedicados case a metade para investimentos reais, para cumprir as peticións dos veciños e veciñas. O incremento nesta partida é de máis de 730.000 euros para situarse en 2,5. Tamén se cubren gastos que se incrementan notablemente como a partida da recollida e tratamento de lixo, que neste caso vai ir contra un incremento da recaudación forzada pola normativa imposta polo Goberno central e que temos que recoller todos os concellos. Este orzamento reforza partidas para a seguridade, contempla investimentos no rural, abonda na transformación do casco urbano, responde ás necesarias modificacións e actualizacións da plantilla municipal e prioriza as necesidades sociais con incrementos nas partidas de axudas aos máis necesitados. Antes de entrar a miúdo nos números, indicar que este orzamento é un orzamento ponte entre dous períodos importantes de investimentos en Lalín. Un orzamento que ten que recoller o final de unha etapa e poñer os alicerces para o comenzo de unha nova. Acabamos de rematar proxectos vertebradores e transformadores para Lalín como foron EDUSI, o Plan de Investimentos Municipal Plurianual, que comenzamos a debuxar no 2022 e que concluirán no 2025. Plans especiais de outras administracións, como IDAE ou os fondos extras da Deputación, é dicir, a etapa máis inversora da historia de Lalín que case se concentrou nos últimos 6 anos. Pois ben, neste orzamento contémplanse xa os pilares dos investimentos transformadores de Lalín dos vindeiros anos, preparando os números para acoller os investimentos da ETI no caso de conseguir esa financiación. Actuacións como o Auditorio de Vilatuxe ou de Carragoso Trigueiriza, saneamentos, o remate na compra dos terreos da Gran Plaza e da Casa de Don Álvaro. Xa lles anticipo que no caso de acceder aos novos fondos coa Edil 21-27, este documento que hoxe traemos a aprobación irá transformándose e cambiando bastante, xa que hai operacións que aquí se contemplan e pasarán a ser financiadas con cargo a fondos europeos e investimentos que poderían obter parte da súa financiación con cargo a recursos de outras administracións. Polo tanto, é un orzamento que ten e vai e é flexible, e así foi deseñado cunha xeometría variable para poder axustarse. Como último apunte político, decirlle que é un orzamento no que fixemos unha contención de gasto para que os números cadren e aumentáronse aquelas partidas que se precisaban para recoñecemento de dereitos laborais, como trouxemos no pleno pasado, mellorar necesidades prioritarias ou aquelas nas que estamos obrigados polos incrementos dos precios, entre outros contratos como SAF ou de xardinería. Na táboa de ingresos, destacar que se incrementan as cantidades na maioría dos capítulos. Os que máis ascenden son os que teñen que ver coa captación de recursos externos noutras administracións e, por tanto, aqueles que teñen máis que ver coa xestión, e o incremento é mínimo nas partidas que teñen que ver cos impostos. Deste xeito, os capítulos 1 e 2, que son os que aportan directamente os veciños
como impostos directos e indirectos, só sofren un incremento do 0,5% do total dos ingresos municipais. No bando contrario están as transferencias correntes, basicamente aportacións de outras administracións e cartos que se conseguen con xestión, que experimentan unha suba de 1.121.000 euros. Isto significa que a metade do que se incrementan os orzamentos suben a totalidade, isto significa a mitade do que se incrementa o orzamento que presentamos, sendo un 5,1% de incremento sobre a totalidade do orzamento. Se reducíramos este orzamento que presentamos a un billete de 100 euros, 50 corresponderían ao que aportan outras administracións a través do PIE, que son a participación do ingreso do Estado, os programas da Xunta de Galicia e da Diputación. Por unha parte, o que nos corresponde por categoría e por poboación e, por outra parte, por negociación deste Goberno con outras administracións. Deses 100 euros, 29 serían aportados polos veciños e 15 corresponderían a taxas por utilización de servizos. No apartado de gastos, a partida que máis se incrementa é a de investimentos reais, que son os cartos destinados a obras e melloras das infraestruturas, que se incrementan en 737.000 euros. Dos 22 millóns de euros, 2,5 millóns irán destinados a saneamentos, adquisición terreos da Gran Plaza, edificio polivalente de Carragoso, a praza e a senda peonil en Cercio, compra da Casa de Don Álvaro, redacción de proxectos e outros investimentos varios previstos para o longo do ano. Tamén na partida de gastos se contemplan máis de 106.000 euros en subvencións directas a colectivos como Espadeza, Escudería La Lindeza, Club Estol MTV, UNED, Cabaleiros de Lalín, AEDEZ, a Casa do Patrón e a Asociación Volarqueiros, cun incremento sobre o orzamento do ano pasado, deste ano no que estamos, de 25.000 euros. Tamén se recollen na partida de gastos unha cantidade moi importante para as actividades sociais, deportivas, solidarias, que ascenden a 229.000 euros e con un incremento respecto a este exercicio de 33.000 euros. Aquí resaltar o incremento na subvención a bandas e as festas parroquiais e actividades deportivas. Un debuxo do reparto de partidas nas que se recollen achegas para colectivos, obras pedidas polos veciños e o gasto en funcionamento municipal e persoal. Precisamente en persoal e gastos de funcionamento, o incremento é inferior ao que se rexistra en investimentos e obras. Nun relatorio das partidas que máis se incrementan en gastos, apuntar as seguintes: un 5% de incremento en seguridade, orde público, GES e protección civil, 53.000 euros en pavimentación e vías públicas, recollida e xestión de residuos e limpieza viaria, asistencia social primaria, a todas as áreas de política social, fomento do deporte, desenvolvemento empresarial, estradas e camiños vecinais. Un último apunte na partida de gastos que se refire á aportación a outras entidades que ademais experimentan un incremento, concretamente o Padroado Cultural, un incremento de 30.000 euros e a Mancomunidade 20.000. Xa un último detalle. Este documento económico e financeiro que volvemos a activar en case, tempo e forma e, por suposto, moi por diante da media dos concellos galegos. Para concluir esta primeira intervención, insistir nos argumentos iniciais. Este é un orzamento ponte, que está condicionado á posibilidade de acceder a novos fondos europeos de DIL 21-27 e, por tanto, conforme avanza o ano, pode sufrir unha importante transformación, aínda maior a que sufren calquera dos orzamentos en outros exercicios, que é un orzamento que coa operación ponte dos pasivos financeiros á espera da resolución de novos fondos e novas aportacións ás que incorporar os saneamentos, non tería que incurrir en inestabilidade financiera, como recoñece a propia interventora no seu informe, e no feito tácito de non establecer un PEF, porque entende que é motivada a situación polo retraso na presentación dos novos fondos europeos, que é un orzamento de transición, na que se preparan os investimentos futuros. Para facer obras e mellorar a vida, hai que ter os terreos e as propiedades para facelos, e precisamente este orzamento serve para elo.
Non podo rematar esta exposición sen darvos as gracias polas facilidades a todos os portavoces que nos permitistes para adaptar as disponibilidades horarias. E mesmo coido que serán tolerantes con este documento que hoxe se presenta para a súa aprobación inicial. Non espero que aproben o orzamento, pero sí que recoñezan o traballo e esforzo deste Goberno. E tamén quero dar as grazas a todos os servicios, a todos os departamentos de servicios de economía. Dasme un minutiño. Tamén quero dar as grazas a todos os servicios e departamentos municipais, especialmente Secretaría Económicos e todos os departamentos que tiñan interés que tiñan que aportar para presentar este documento. Os que gobernastes sabedes da dificultade de elaborar un orzamento e ano tras ano que este en tempo e forma para presentalo no mes de decembro. Moitísimas grazas. Gracias, Paz. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra Francisco Javier Vidal. Bo día. Bueno, eu, se estas alturas algo valoro do meu rival é a capacidade que ten de vender o invendible. E, en todo caso, seguramente as únicas palabras agradables que escoiten neste pleno da nosa bancada é darlle os parabéns por vender como bo un dos peores orzamentos da historia desta casa, non? E os parabéns porque venden fume. Claro, como poden decir vostedes que son uns dos millores ou segundos millores da historia? Eu fagolle unha reflexión que podemos, se queren, debatir sobre ela. Que mellor un orzamento de 15 millóns con 7 millóns en caixa ou un de 22 con 10 millóns de débeda? Seguramente é clara a resposta. Vostedes o que lle ofrecen, aí hai dous modelos, un o que tiñamos nós e outro o que ofrecen vostedes. Pura, fogos de artificios en clave numérica e en clave propagandística, pero que desde logo é un desastre do orzamento, miremos por onde miremos, non? E, sobre todo, tamén cal é mellor un orzamento que teña unha presión fiscal para os veciños, como tiñamos nós, infinitamente inferior a que vostedes, desde logo, e desos alimentan ditos orzamentos, teñen e subiron. E viron recentemente como a veciñanza de Lalín pagou, por exemplo, no tema do IBI, máis dun 25%. Por lo tanto, eu creo que xa debíamos situar aí e que, desde logo, vender o que é invendible, pois fan ben, pero nós, desde logo, non lle imos comprar. Entendemos que son uns orzamentos profundamente antisociais, que amosan un goberno cunha nefasta praxis na súa xestión municipal, como vimos hai unha semana, non? Se algo teño claro, e sempre digo, que os orzamentos, cando os debatimos, pois é casi un debate de ciencia ficción, porque depois vemos a liquidación e nada teñen que ver. E, sobre todo, cando vostedes teñen a praxis política de non mirar para eles, gastar o que non poden gastar, gastar dun xeito completamente irregular, saltándose todas as reglas a torera, e vimos hai unha semana cando casi aprobamos, como xa habitual en todos os plenos, pero hai unha semana casi 1 millón de euros de facturas reparadas, onde vostedes se saltaron absolutamente todo, e máis, para que queren orzamentos e despois gastan o que non está en ningunha partida, non? Por lo tanto, eu creo que aí hai que situar primeiro estes orzamentos. Despois di vostede, temos un problema de calendario, teniente alcalde, porque eu digolle que están fora de prazo. Eu teño escoitado aquí, teño certa experiencia, como nos daban leccións ano tras ano de que eran o único concello dos poucos concellos e que eran modelo, porque presentaban os orzamentos en tempo e forma, a diferencia de outros. Estes orzamentos, como os do pasado ano, pois van entrar fora de prazo. E non será porque non teñen un exército bastante abondoso de xente que, por
por un lado, lle dá, obviamente, esa maioría absoluta para non ter que depender absolutamente de ninguén para aprobalos, mas tamén para poder facer o propio traballo, non? Por lo tanto, van ter que recorrer outra vez, a prorrogalos, e vostede mentiu descaradamente na súa intervención dicindo textualmente que entran en tempo e forma. Desde logo, eu digolle que non. Se imos un análisis moi resumida do que son os propios ingresos e gastos, pois, home, eu creo que a realidade dista moitísimo do que usted expón aquí. Se vemos capítulo 1, impostos directos, sube prácticamente un 1%, casi 59.000 euros. Fundamentalmente, aínda despois da suba do IBI, destinados en IBE e en IAE e outros impostos que, desde logo, vostedes implantaron, como eu dicía, as plusvalías, que falaremos deles na liquidación. Impostos indirectos suben casi un 13%. O capítulo 13 de tasas sube máis dun 12%. A friolera de 335.395 euros na suba que vostedes lle fan para o vindeiro ano a todos os veciños e veciñas. En gasto de persoal, un 7,5%. Van gastar 527.730 euros máis. Gastos correntes, casi un 5%, ni máis ni menos que 390.000 euros máis. Claro, vostede viu un dato, que obviamente aquí cada un damos os datos que máis nos interesan, en gastos de intereses, pois obviamente condicionado por o que é a súa política. Mire, en investimentos din que sube un 40%, despois voulle dicir como é o tema dos intereses. E en amortización, que se esqueceu, eu sei que o fixo sin ninguna mala intención, porque non é un dato importante, pois ni máis ni menos que a súa nefasta xestión nos implica que os gastos en amortización subiran unha cantidade ridícula, por eso vostede non a mencionou, de 187% máis. 187% máis. E que vemos como capítulo que máis sobe, precisamente este, que corresponde a amortización de débeda, unha débeda que vostedes nos abocan dun xeito terrible, sobe 187% máis, pasando de 298.000 euros a 858.000 euros. Eso sí que mirar, desde logo, como di vostede, polos intereses dos veciños e da veciñas. Son, desde logo, o mellor cliente que os bancos teñen neste concello. Se facemos, obviamente, a radiografía do seu estado de gasto, pois vostede falaba dun billete de 100. Pois voulle comprar o exemplo. Se collemos un billete de 100, o Concello, este orzamento, gasta 40 euros en gasto corrente, 36 en persoal, 5 en pasivos financeiros e 3 en gastos financeiros. Por lo tanto, quedan 16 euros dese billete de 100 para atender a todo o que obviamente unha administración ten que atender, e vemos como, desde logo, somos obviamente reos da súa nefasta xestión. E depois, claro, de inversores, eu de verdade pensei que iba a pasar por aquí tamén de puntillas. Se este orzamento non ten nada de inversor, o escándalo é que xa coa débeda que teñen, vostedes necesitan para poder presentar algo en investimentos, van recorrer a un crédito de 1.137.000, en teoría, para os sumidoiros do rural. Unha cantidade que, obviamente, é ficticia, está aí acoplada aos orzamentos para que lle casen algo, e, obviamente, se na partida de investimentos, que depois falaremos dela, para nós non existen investimentos neste orzamento reais, é de 2,5 millóns e case a metade xa vai vía de pedir outro crédito, como se a débeda desta casa fora minúscula, pois é que económicamente estamos bastante mal, como levamos dicindo desde o BNG moito tempo. E son os investimentos, son os entender, ficticios, máis venta de fume, como lle dixen, e dígame vostede,
os veciños e veciñas de Lalín que investimentos en 2025 van ter reais, máis alá que seguir coa súa política de ser unha inmobiliaria en vez dun goberno, onde van a súa gran maioría a pagar terreos ou propiedades. Por tanto, no 2025 nada será realidade. Vostede dixo na súa intervención que o fan porque é o que piden os veciños, non? Claro, as súas necesidades. Eu non creo que as súas necesidades sexa gastar neste orzamento e nesas anualidades. Aquí ven outra, como nos decíamos, para a Gran Praza, 640.000 euros. Isto é o seu apartado de investimento, que obviamente dan un pelotazo con os veciños, que se fan de euro, pero desde logo nos queremos que na LIN fan falta outras prioridades de gasto moito máis importantes que este tema, non? Ben, eu non é que desde o BNG, bueno, pois teñamos interpretacións. Canto queres máis, Paco? Joder, como pasa o tempo. 5 minutos. Menos, 3. Veña. Sí, a verdade. Sí, 3 minutos. Claro, nos vemos como o proxecto de orzamentos do 2025 o Concello de Lalín, en termos consolidados, se asustaría inicialmente o principio de estabilidade orzamentaria, non? Producíndose unha situación de desequilibrio, de déficit, en termos de capacidade de financiación. Vemos como o propio informe pon que é do menos 1,31 ou traducido a euros de 278.962 euros. Se vemos no informe da interventora, tendo en conta a xustificación recollida no informe económico financiero, así como o contido da memoria, unha aplicación do principio de prudencia respecto das consecuencias económicas financieras, pon esta intervención considera que sería convinte prestar atención á súa execución para que no caso de que as condicións se modificasen ao longo do exercicio e os condicionantes ilegales non se cumprisen, poderán realizarse revisións correctoras á baixa. En caso contrario, admitiríase a realización de gastos correntes e investimentos financiados en base a estimacións de ingresos correntes, que no caso de non cumprirse as expectativas produciría, sin perxuízo dos resultados orzamentarios derivados de outros conceptos, un resultado de déficit orzamentario. Lévallo advertindo constantemente. Vou ir... Mamma mía, que mal fixemos con pactar o tempo, que me quedo coa metade sin falar. Mire, estamos falando de que temos unha débeda no orzamento, como se fai a 31 de decembro do 2023, de 9 millóns a real, de 10 millóns. E vamos sumar, evidentemente, o que vostedes traen aquí de outro millón. Díganme vostedes que non dixeron nada e que non é por non advertirlo, si, como di a propia interventora, o incumplir a regra de estabilidade e de gasto, este Concello non se vai ver abocado, como le vamos advertindo, a facer un PEF, non? Desde logo entendemos que a súa xestión é nefasta. E depois nas subvencións nominativas, home, que diga que é social, eu vexo que lle dan, rebaixándolle a metade, que lle dan tanto a Espadeza como, con todos os respetos, por non citar outras, pero estas dúas non me aguanto sin citalas, a Casa do Patrón. Son super sociais. Hai outras asociacións, obviamente, onde lle suben terriblemente, como a EDE, pero a EDE xa sabemos que é a súa escola de formación e non vai a ser que non os deixen contentos. Nós tampouco somos parvos e sabemos que o que non lle dan por un lado, lle dan por outro, e así o traeremos a este pleno en breve. Pois claro, vemos como por un lado teñen subvencións nominativas a unhas entidades e outras, desde logo, de libre concurrencia. Mira, eu creo que, de verdade, se houve uns orzamentos malos que amosan a nefasta xestión de vostedes e a situación tan delicada e que se basean en esquilmar os petos dos veciños e veciñas de Lalín, é este orzamento. Por lo tanto, nos non imos só votar en contra, tamén lle anuncio que imos recurrir en tempo e en forma ditos orzamentos.
Moitas grazas. Turno para o PSOE, ti Alba. Ten a palabra Alba Forno. Perdón. Bueno, hoxe debatemos aquí uns orzamentos municipais que, a xuízo do Partido Socialista, non están á altura das necesidades que teñen hoxe as lalinenses de cara ao 2025, por iso xa lle avanzo o noso voto en contra, non? Realmente non había que facer prácticamente nada para mellorar os orzamentos do ano pasado, do ano 2024, porque eses sí que foron os peores da nosa historia, con subidas de impostos para pagar a débeda contraída por vostedes, con recortes de servicios, con recorte de tecido social, económico e deportivo. Pero, bueno, os números que hoxe veñen aquí son máis voluminosos que os anteriores, pero non refliten un proxecto nin coherente nin sostible para a LIN. Esquécense de áreas e de proxectos fundamentais, continúan restando apoio ao tecido social e tamén ao deportivo, e todo mentres afogan os lalinenses con impostos e despilfarrando en propaganda e en salarios, iso sí. Hai que dicir que antes adiantaba Paz Pérez que iban a estar en tempo e forma. Pois non van a estar en tempo e forma. Ese era un compromiso seu, sacar os orzamentos todos os anos en tempo e forma, e vemos como nos últimos anos non se fixo, e non será porque non teñen persoal ou non será porque dende a oposición non lle poñemos sinxelo. Imos por partes. Máis impostos e menos servizos. O Partido Popular presenta unhas contas que castigan aos nosos veciños e veciñas unha vez máis cunha subida brutal de impostos como o ano que estamos a rematar. Aumentan un 25% o IBI, recupérase as plusvalías, recuperan o ICIO, incrementan a taxa de primeira ocupación que se triplica e recuperan e suben outras taxas. Estas son medidas que afectan directamente aos petos dos veciños e familias e, sobre todo, das máis desfavorecidas que xa están a pasar un contexto económico un pouco complexo. Sube a recadación de impostos directos, sube a recadación de impostos indirectos, van recadar preto de 350.000 euros máis en taxas, que, por suposto, saen tamén dos petos dos veciños e veciñas, e, en cambio, que obteñen os veciños a cambio disto? Pois nada. En que melloraron os servizos dos nosos veciños e veciñas despois da subida de impostos? Pois eu creo que nada. Eliminaron as axudas para o transporte de estudantes. O ano pasado xa non era unha cantidade moi elevada, e non chegaba aos 3.000 euros, pero é que este ano xa non aparece directamente por ningures. Recortanlle as axudas aos colectivos sociais, por exemplo, a Espadeza. O ano pasado recortaron ya a metade a axuda, e este ano non reconducen a situación. Seguen afogando o deporte. As subvencións para o deporte base, 60.000 euros. Subiron 10.000, pero é que con respecto a fai 6 anos, o ano 2019, suben 0 euros. O sea, temos a mesma cantidade agora que fai 6 anos. E dirán que non subiu o custo da vida nin o custo das cousas. En fin, é que é ridículo que un concello como Lalín, con máis de 20.000 habitantes, teña, por exemplo, 40.000 euros menos para o deporte base que ten a Estrada. Ridículo. Ou que teña pouco máis que a Silleda, que ten a metade de poboación. E, ademais, nese caso, teñen outra partida para deportistas federados que aquí non temos. Se falamos do dependentes, a min gustaríame saber cando teñen vostedes pensado sacar a nova licitación do SAF. Ao tempo que vemos que a recadación aumenta considerablemente, vemos que o servicio de axuda a dependentes incrementase nalgún caso. No caso dos dependentes un 1%, pouco máis, e se falamos do servicio a non dependentes, diminúe a partida. Eu pregúntome se vostedes pensan algunha vez en todas esas familias que teñen un dependente a cargo e levan anos esperando por unha axuda. Eu creo que é inadmisible que, mentre se recortan estas partidas ou non se suben como deben subirse, o goberno local destina prácticamente 1 millón de euros a órganos de goberno. A metade, dirixido a soldos, dietas e membros do goberno e asesores. Falou moito de porcentaxes, pero non dixo que os gastos de persoal supoñen un 35% do total do presuposto. Isto acontece no noso concello mentres Lalín, despois de case 40 anos de goberno interrompido do Partido Popular, se mantén á cola da provincia en renta per cápita, é dicir, a súa realidade e a realidade da veciñanza, dende logo, está moi lonxe. Decía antes tamén Paz que a primeira, o capítulo 6 levaba a cantidade máis alta de todos os orzamentos presentados en Lalín, pero é que olvidouselle decir que a segunda cantidade máis alta, dixo, pero olvidouselle decir que o capítulo 1, que é o que se reflicte, relativo a gastos de persoal, sí que é a primeira cantidade máis alta de todos os orzamentos que se presentaron en Lalín, non a segunda, a primeira.
Este é o modelo de xestión que quere o Partido Popular para a LIN, non? E, como dicía con anterioridade, as promesas do Partido Popular, sobre todo en campaña electoral, quedan en papel mollado. Dicíasenos que iba a ser o mandato do emprego, que iba a ser prioritario, pero os números din o contrario. No 2019 tiñamos 26.000 euros para a promoción do emprego e este ano pasamos a uns 5.000, sacando eses cursos puntuais que contemplan. Eu creo que están bastante desconectados da realidade. E se o emprego crece ou se mantén en la LIN, non é gracias a vostedes, senón a pesar de vostedes e do seu goberno local. Menos mal que a nivel estatal, estamos nun bon momento económico e con as taxas de emprego bastante altas. En comercio, directamente, eu non sei se non lle dá vergoña estas cifras, pero é que non hai nada. Hai 500 euros. Para que lle chegan 500 euros ao comercio de la LIN? É que non lle chegan nin para repartir uns flyers. Eu volvolle preguntar que foi daquel proxecto que vostedes prometían en campaña chamado La LIN Cidade de Compras, que foi daqueles 100.000 euros que prometían repartir no comercio de maneira directa, porque non lle dan nada, aquí non ven nada. Para o bono comercio que aprobamos por unanimidade neste pleno tampouco hai nada. O sea, están incumplindo un acordo plenario porque, polo que pon no orzamento para o ano que ven, tampouco teñen previsto cumprir este acordo plenario. Minten constantemente e tomanllo pela veciñanza, que non hai outra maneira. Iso sí, eses 70.000 euros que van para publicidade e propaganda, mantémolos. Aí non lle tocamos, pero ao comercio damoslle 500 euros. Da Asociación de Empresarios, o goberno de coalición subiralle daquelas a partida de 15.000 a 60.000 euros. Vostedes, no 2019, elevaron a 100.000 euros para deixala no ano seguinte, o sea, o ano pasado, en 5.000 euros. Este ano, incrementamoslle 10.000. A min gustaríame saber, e de verdade, que isto me provoca moita curiosidade, cales son os criterios que siguen para asignar unha cuantía ou outra á EDE, porque é pouco, non sei, explicable ou comprensible que se lle reduza nun ano 95.000 euros, que non pase nada e que agora lle volvamos subir 10 e ao mellor para o ano, non sei, poden ser 100 ou poden ser 2. Entón, eu creo que teñen que explicar en que se basean. Logo, o orzamento, eu creo que ignora áreas fundamentais, non hai nada para a transición enerxética, nada para novos modelos de mobilidade que precisa a LIN, no momento que todos os concellos da contorna están apostando por modelos verdes, por modelos equitativos, como sempre, na LIN quedámonos atrás e non temos investimentos significativos que impulsen ningún cambio positivo para a nosa sociedade. Para saneamentos, eu creo que a cantidade é insuficiente, pero o que é verdadeiramente alarmante é que a día de hoxe, a estas alturas, prácticamente a metade de la LIN sigue sin conexión a saneamento despois de 40 anos nos que vostedes levan prácticamente gobernando ininterrompidamente. Se entramos en materia cultural, eu creo que é unha desfeita. Eu esperaba algo máis, a verdade. As bibliotecas teñen un orzamento de 10.000 euros menos que fai 6 anos, no ano 2019, outro tanto acontece cos equipamentos culturais. Entón, a cultura queda relegada ao último eslabón. E mentres, hai que tamén falar do despilfarro e do desequilibrio orzamentario. Mentres os servizos de intervención advirten dun preocupante desequilibrio nas contas municipais, o goberno local insiste en que, en proxectar proxectos urbanísticos, eu creo que dubidosos. E neste caso non digo isto, senón que o día interventora e leo o informe dela unha parte donde pon que o proxecto de orzamento do exercicio 2025 da entidade local do Concello de la LIN en termos consolidados non se axustaría inicialmente ao principio de estabilidade orzamentaria, producíndose unha situación de desequilibrio ou déficit en termos de capacidade de financiación. Entón, claro, isto olvidouselle comentalo a Paz, e máis, dixo realmente o contrario, tamén se lle olvidou decir que noutros informes de intervención se indica que, unha vez feita a liquidación do orzamento do 2024, esta intervención entende necesario realizar un estricto control da execución orzamentaria do 2025 aos efectos de garantir o cumprimento do obxectivo da regra de gasto. Eu creo que, o resumo é que pagamos máis impostos, non temos máis servicios e que a débeda vaise a preto dos 10 millóns de euros. Unha das máis altas, ademais, da comunidade tendo en conta a categoría do noso Concello. Menos mal que cando chegaron vostedes aquí, a conta estaba prácticamente a cero, senón veríamos como facíamos.
E en intereses, como dixo antes, creo que xa o mencionou Paco, pero vai preto tamén de medio millón de euros, e eu creo que isto non é un uso responsable dos recursos públicos. E non quero deixar tamén, e vou rematando, de un minuto, de subliñar que o Goberno de España incrementou as súas transferencias en máis de 15%, alcanzando prácticamente os 6 millóns de euros, desde estar a Xunta, gobernan vostedes, achega, pouco máis de 3 millóns de euros, pero incrementa as súas achegas nun 7,5%. E a porcentaxe de incremento é a metade do incremento do Goberno de España con respecto á supervivencia. En conclusión, en resumo, non podemos apoiar os orzamentos que son máis insuficientes europeos que nunca, non podemos apoiar os orzamentos nos que o 35%, máis do 35% do total orzamentado vai para gastos de persoal, uns orzamentos insensibles, onde temos máis impostos, onde temos menos servicios, onde se abandona a cultura, onde se abandona o comercio absolutamente, en definitiva, un proxecto que creo que non ten rumbo para a Lalín e para os lalinenses. Eu creo que Lalín, se merece un goberno con visión de futuro e non un parche cargado de impostos e promesas que non cumplen. Moitas gracias. Compromiso ti, Teresa. Turno para compromiso, ten a palabra Teresa Varela. Bos días a todos e a todas. Eu vou empezar a miña defensa dando un dato real que saco dun informe de Tesorería que a deuda a 1 de enero de 2025 é de 9.960.713,29 euros. A vostedes non lle gusta poñer esta cantidade sobre a mesa, non lle gusta falar delo. Isto provén dun crédito do 2017 asinado a 10 anos, de 2 préstamos do 2021 asinado a 10 anos, de 5 préstamos firmados no 2022 a 15 anos, outros 2 no 2023 tamén firmados a 15 anos, é dicir, que imos estar pagando préstamos hasta o 2039 e vamos a pagarlle de intereses aos bancos, tendo en conta que tedes uns intereses variables, a previsión sí que no orzamento é máis alta, pero con o interés que temos agora de 414.998,82, que sí que supón unha cantidade moi importante dentro do orzamento, a amortización de capital gesto, e para equilibrar o orzamento pedides un novo préstamo, aínda que despois non cheguedes a pedilo, eso sí que utilizades agora para poder incrementar o orzamento e que ingresos e gastos vayan da man, en 1.137.709,68 e incrementarían os xurros en 30.000. Agora vou pasar a debullar o que é a partida de ingresos do orzamento, que estes 2.236.542,9 euros repártese ese incremento en carga impositiva dos veciños, porque a recollida do lixo incrementase en 335.395. Decían vostedes que casi non se iba a incrementar, pois mira que ben se reflexa no orzamento abelino o incremento das tasas do lixo. O IBI sí que se incrementa este ano moi pouquiño, porque sí que vos valeu para incrementar o orzamento do ano anterior, entonces este ano só son regularizacións. Sí que me preocupa moito que rebaixan o que cobran polo precio público do SAF, é dicir, que non se presta ese servicio ou non se está asignando, porque na partida de ingresos sí que hai unha rebaixa do que se ten previsto recaudar por este prezo público, co cual aí é onde están vostedes fallando tamén en servicios sociais. Sí que vemos un gran incremento no PIE, na participación dos ingresos do Estado, de 1.121.133,41. Da comunidade autónoma incrementan 245.133, que ven por o convenio do GES. Rebaixan os patrocinios da Feira do Cocido, pero sí que sacan que van a ingresar 50.000 euros por un libro de patrocinios das festas de Lalín. En transferencias de capital ben previsto o mismo que viña nos orzamentos do ano pasado, o edificio polivalente de Carragoso, a ver se este ano é verdade se executa. E o que vos decía, para poder equilibrar cos gastos que tedes, presupuestades o préstamo de 1.137.995,68 euros. Entonces, en que se basan os incrementos dos ingresos? Pois basanse en carga impositiva directa e indirecta aos nosos veciños e na participación do PIE e en equilibralo con un novo préstamo.
En canto aos gastos do orzamento, sí que vemos que teñen un incremento significativo en persoal, 527.730, que traen a súa causa das políticas nefastas de persoal que levan practicando durante moitos anos neste Concello. E os gastos correntes en bens e servicios sí que se incrementan 389.193,4 céntimos, é dicir, son gastos necesarios para o funcionamento normal. As transferencias correntes, o incremento é ínfimo, 100.000 euros, e suben moi descafeinadamente a inversión, en 737.000 euros. Pero que o capítulo de inversión destinas a pagar inversións acometidas en anos pasados, a Casa de Don Álvaro, os terreos da Gran Paza, e meten para redactar proxectos 150.000 e deixan aí 40.000 que van en pequenas inversións, en pequenas pinceladas. E sí que vostede ríase cando Alba lle comentaba o de que non invertían en sendas. Supoño que lle vai rebatir que as sendas verdes que van facer en Cercio máis a plaza, que son 184.000 euros, se iso é unha gran inversión no rural, pois sí que lle permito que o rebata, e aparte ven con un convenio da Diputación. Entonces, vamos, nada que ver. E sí que este 737, sí que vou decir máis tarde, xa serían cero se non houbera ni siquiera o incremento do PIE. Pero, bueno, despois sobre ese tema vou volver. E, como agora teñen que empezar a pagar préstamos, sí que a partida de capital, de pasivo financiero e de devolución, sí que se incrementa en 559.794, porque destes préstamos a 10 e a 15 anos que asignaron, tiñamos unha período de vacatio, pero agora a período de vacatio xa deixou de existir, entonces hai que empezar a pagar, co cual imos lle dar de amortización de capital 858.132,87. E de xurros 434.998,82, que son os que teñen previstos agora co interés da hora, máis os 30.000 do novo, que vostedes sí que aí danlle 14.000 euros máis consigna no orzamento porque teñen unha previsión de que ao mellor os intereses ou os xurros sí que se incrementen. Di que o seu orzamento é expansivo, porque se incrementa en 2,2 millóns. A mí gustaríame saber a que os dedican. Bueno, sí que sabemos a que os dedican. Levas o persoal e levas o pagar todo o que teñen invertido e levas en amortizar préstamos. Si non houbera a participación do PIE nun 1.000.000 de euros e non equilibraron o orzamento con este millón, é dicir, os 2,2 millóns de euros de incremento e que din de inversións sería cero, porque non terían forma de equilibrar o orzamento. Sí que me gustaría saber en que benefician estes orzamentos aos veciños, porque a mí, desgraciadamente, o que vexo é que nada. É dicir, non son uns orzamentos para cubrir necesidades reais dos veciños, porque van destinados a pagar préstamos, van destinados a pagar, lóxicamente, as sentencias que lle ganaron os funcionarios e teñen que regularizarlle a situación porque o teñen ben merecido, e ben das súas nefastas políticas, e isto sí que supón un incremento. E despois sí que me doeu ler na prensa, porque eu creo que é un colectivo moi sensible, que vostede en servicios sociais incrementa 118.850 euros. Así o recolle a prensa. Fomos números e dixen, bueno, pois incrementan isto, pois está ben. Claro, basta debullar os números e sabes en que incrementa as PAZ. 76.628,38 euros que van destinados a regularizar a situación do persoal. E baixas determinados capítulos dentro da partida para poder subir os 50.000 euros do programa Concilia a costa de baixar outros epígrafes, co cual o incremento en gasto social é cero. E se a isto lle poñemos que tedes que pagar máis polo SAF porque non tedes o contrato en vigor, entonces ainda restamos. Xa non é que incrementedes en política social, é que devaluamos política social. Tamén falan das súas políticas de fomento de emprego, nas que baixan 40.000 euros. Sí que incrementan unha partida que se lle olvidou de comentar, porque sí que falou de incrementos que son falsos, pero non fala de incrementos reales. 15.000 euros en festas populares e festexos. E tamén falaban dun incremento ao deporte. Sí, os 50.000 euros que falan do incremento levaos todo o incremento de persoal.
Baixan os cartos destinados a instalacións deportivas, 100.000 euros. E a partida de comercio que non se achegan á realidade. Vemos como a Xunta está dando os bonos comercios e vostedes non aplican aquí os bonos comercios que sí habían prometido. Tiña unha partida de 3.000 euros que era ínfima, irrisoria, e agora deixan en 566 euros. É dicir, que apegados ao comercio e apoio ao comercio local é cero. Despois din que sí que van a notar un incremento aos veciños do rural. 53.000 euros. E digo como un gran logro. Isto, Pepe, e corríxesme porque é a túa área, dá para asfaltar unha pista e moi pequena dun lugar, nin siquiera unha pista importante dunha aldea. No ano 2020, 2021, no 22 e 23, o Concello non estivo obrigado a cumprir nin o obxectivo de estabilidade nin a regra de gasto. Reactívanse agora no 2024. Agora, cando presenten a liquidación do 2024 é cando se vai poñer sobre a mesa se cumpren estas regras fiscais ou non. En canto ao orzamento do ano 2025, non se informa, porque non é preceptivo neste momento, se cumpre ou non ca regra de gasto. Pero sí que lle din que non cumpren ca regra de estabilidade. Entón, esta regra de gasto vaise informar cando se presenta a liquidación, se sepa se se cumpre ou non, e despois será cando se poida ver se este orzamento respeta a subida do PIB ou non. Si, non é normal en min, pero... Entonces, o que nos din no exercicio 2025 do Concello de Lalín é que non se cumpra o principio de estabilidade orzamentaria que vostede meteu tanto na súa rolda de prensa, na que aparecía cunha sonrisa, creo que ríndose dos veciños porque non a cumplen, e teñen un déficit de 1,31. É que é verdad. É dicir, como podes negar unha evidencia que está nun informe? Sí que se cumple co límite da deuda, porque pode ser un 100 e pico %, pero resulta que o seu nivel de endebedamento é de 64,39%, co cual isto, se o levamos a unha economía familiar, pois que ti teñas o endebedamento nun 64, creo que moi ben, non lle vai ir esa familia. Advírteselle que coa reactivación das regras fiscais e co este orzamento probablemente teña que subir variacións. O orzamento é un documento vivo. Vostede falaba de que se iba a subir variacións polos incrementos e todo o demais. Non, van sufrir variacións para poder cumplir cas regras fiscais. E falaba tamén de que é un orzamento ponte. Pero claro que é un orzamento ponte, porque teñen que pagar os millóns de euros que deben, é dicir, os 11 millóns de euros que teñen de préstamo teñen que pagalos. Entón, é ponte entre unha situación no que había un orzamento achegado á realidade, no que había un capítulo inversor moi importante e no que había deuda cero. Entón, é cartos na caixa. Agora, este orzamento é ponte porque teñen que pagar todo o que ustedes levan invertido en préstamos e teñen que pagar os xurros para poder, despois, cando sean capaces de sanear esta situación, volver a facer uns orzamentos achegados á realidade, porque os orzamentos dos próximos anos excúsanos facer porque todos os capítulos están comprometidos, porque cada vez vai haber que amortizar máis capital, o gasto de persoal supón un 35% do orzamento aproximadamente, que cos incrementos pois vai variar tamén significativamente, entonces teñen xa o gasto total comprometido. Entón, non excusan facer máis orzamentos porque realmente as partidas pouco van a variar. Moitas gracias. Neste primeiro turno, nada máis. Moitas gracias. Turno para a concelleira de Facenda e Tinente Alcalde. Ben, podo aceptar a crítica, podo aceptar a fiscalización, porque para iso estamos aquí, e desde logo que non compartan o noso programa. O que non lle vou aceptar, señora Tere Varela, é que estou aquí para irme dos veciños. E lle pido que ratifique as súas palabras e que... porque iso sí que non lle vou aceptar. Porque nin é, nin pretendo, nin é a miña forma como persona, nin como responsable política, nin pública neste Concello.
O sea que aí yo deixo e gustaríame que sí, que ratificara as súas palabras. E comenzo a miña intervención con dous matices. O noso orzamento é un orzamento expansivo, executivo e a ponte de transición. E esa é a nosa folla de ruta para o vindeiro ano e para os seguintes do noso mandato. E tamén vou a facer poñelo en valor. A conta, vostedes, e ademais casi aludiron os tres grupos ao mesmo, a conta cero, eu vou resumir así, a xestión do seu goberno. Conta cero, feitos cero e facturas pendentes por pagar a miles. Ese é o resultado. Mire, se un goberno ten que facer e ten que planificar, precisa que os investimentos que estén a dispor. E este goberno sí é previsor. Nós temos na Recámara proxectos e traballos feitos para que este goberno este preparado para acoller o que a veciñanza precisa. Díganme vostedes, dos que presentamos xa no orzamento do ano pasado, que deixarían? Deixarían saneamentos, deixarían a calle a Rúa Areal, deixarían o edificio de Carragoso, que vostede, señora Tere, dudaba si se remataría. Dígolle que está en licitación, xa abrimos, xa se fixo unha primeira apertura e estamos agora valorando as memorias. E dígolle tamén ao señor Vilariño que, por favor, non engane a veciñanza. Se as taxas suben un 13%, que son casi 300.000 euros, é por culpa do goberno que vostedes axudaron a poñer en Madrid. E, señora Alba, mire, aclárense vostedes en Madrid. Onte mesmo veíamos que a Comisión Europea desmentía o que a señora Teresa Rivera nos obrigou a levar e a tramitar en todos os concellos con ese tasazo da basura. Que pasa? Que antes fixemos toda a tramitación, todo o que eso conleva, e ora parece que non é. Onte deronlle un botirón de orellas, E este tasazo que temos e que temos que repercutir a nosa veciñanza é imposición do goberno Pedro Sánchez para cumprir esa transposición europea, que agora parece que non é. Pois, bueno, díganme vostedes sí que están desconectados da realidade, porque mencionaba a dependencia. Que pasa? Que pasa cas transferencias do Ministerio ás comunidades autónomas? Seguimos afogando aos concellos e as repercusións que teñen na veciñanza e a quen precisan os servicios? Pois sigan ustedes pensando que están vostedes na realidade e no coñecemento pleno do que a poboación necesita. É moi curioso, é curiosísimo que ano tras ano vostedes veñan aquí a criticar que son os peores orzamentos que se presentan. Pero póñanlle deberes aos seus colegas en Madrid, porque a día de hoxe, eso sí que nos repercute tamén negativamente aos concellos, que non sabemos por onde coller. Estamos esperando ansiosamente un orzamento do Estado para poder traballar. E, por favor, dixo en prensa, criticouno e volve a decir agora. Mire, o PIE é a participación de ingresos do Estado. É o que nos corresponde, por poboación e por categoría. Quere precisamente o que nos corresponde que ainda non nos garantice o goberno de España? Pois xa só faltaría. Mire, este goberno teñe capacidade para chamar e xestionar cas distintas administracións e o que non se dá coberto con fondo propio, cubrilo con fondo de outras administracións. Exemplos sobran. E cando queira, os traemos aquí e os debatimos. E, bueno, xa o que faltaba. Que mencione vostede, Alba, a transición enerxética. Bueno, é de risa. Eu creo que hoxe a min aquí, de verdad, ainda estou acostumbrada a vir con polo de cuello alto para abrigarme, pero non hai máis nada que entrar neste concello e ver como están funcionando as SES que temos neste concello. Eu creo que xa despois como rematas... Queres máis tempo? Non, xa está.
Paco. Decía Lola Flores que lle pedía unha peseta a todos os españois para pagar a súa débeda, pois vostedes terían que pedirlle a todos e a todas os lalinenses, ni máis ni menos, que 550 euros para pagar a débeda que dunha forma tan irresponsable situaron as arcas municipais, polo tanto, os cartos de toda a veciñanza. E isto é un resume que me parece non unha brincadeira, sino a realidade, non? Mire, dicir que, claro, que vostedes a todos os niveis, é que eu de verdad quedei moi curto na intervención. Eu que sei, se nos vamos, por exemplo, ao pago de proveedores, digo por exemplos da súa nefasta xestión, non? Pois pasaron en 2023 de 38 días a 2024 a 44 días, cando saben que o máximo son 30 días. Vostedes, bueno, teñen que reducir, obviamente, o déficit producido nos remanentes, que non se fixo. Si esta reducción, obviamente, é imposible, poderían recorrer unha operación de crédito polo mesmo importe, tampouco se fixo. De non adoptar ninguna das dúas anteriores, o vender o orzamento terá que aprobarse con superávit non inferior ao déficit do remanente. Se o saben vostedes perfectamente. Mire, eu di que é o investimento real que o que nos piden os veciños e veciñas de Lalín. Bueno, eu de verdade, eu sempre digo que vivimos en mundos paralelos, que eu o que percibo na rúa, que os veciños e veciñas de Lalín non queren que en persoal suba máis de 500.000 euros, que se reduzan axudas importantísimas en servizos sociais para os máis dependentes, que a política, bueno, chamarlle que temos política cultural en Lalín xa é irrisorio. Temos unha política de pan e circo, sempre o digo, así suben. É curioso que a partida das poucas que suben sexa de festas, non? Pero, en todo caso, fixenlle alusión que non quiso contestar, volvo a incidir nel, si van ou non verse abocados ao PEC, como desde logo nos lle levamos dicindo moito tempo, tampouco quiso contestar a unha aseveración que fixo, que a tildo de falsa, que estes orzamentos están fora de prazo, cando vostede dixo que non. Claro, é un orzamento que, ademais, sube dun xeito increíble. Ora, é por culpa do BNG. Bueno, pois nada. Eu creo que quen escoite eso xa ve o nivel que hai aquí, non? Pero sube outra vez dun xeito increíble o tema da carga impositiva. E o tema do IBI, claro, antes decía Tere, e eu, vamos, sempre estou de acordo con ela, menos hoxe. Este ano sube pouco, non? E que este ano sigue subindo o 25% do ano pasado, por lo tanto, siguen vostedes cunha carga impositiva brutal, superando o 40% respecto ao goberno noso, non? Vostedes xa afianzan unha situación nos que nós, obviamente, non imos caer nese erro para que a xente asuma nas próximas eleccións municipais como algo normal. É moi doado xestionar algo cando a falta de xestión é sustituída por, desde logo, esquilmar os bolsillos dos veciños e veciñas de Lalín. Mire, eu lle pregunto, que lle ofrecen á cidadanía? Dígame alguén que nos este escoitando que diga estes orzamentos pois nos van a axudar nalgo, non sei, estou pensando, bueno, en cultura aquí xa ninguén pensa que lle van a axudar en nada, non? Pero eu que sei, en comercio, cero, en deporte, cero, en sanidade, xa mellor nin falemos, para a mocidade, cero, a mocidade a súa política que era a nova xeración 6 meses antes das eleccións municipais. Emprego, absolutamente cero. Digo, de verdade, pensan que con isto imos a algún lado? Pensan que, de verdade, ter unha débeda que ano tras ano están subindo,
Cando vostedes presumían, ademais, de ser os campeóns mundiais de xestión e os campeóns mundiais de conseguir cartos de outras administracións, vemos como sistemáticamente teñen que recurrir a endebedar máis o Concello, polo tanto, os veciños e veciñas de Lalín, chegando ao desmadre absoluto de ter que pagar, insisto, de que suba a partida en amortización de débeda, un 187%, pasando de pagar 298 millóns a pagar 158. Xa está. Turno para Alba Forno. Bueno, Di Paz incidiu bastante en que o orzamento era expansivo, porque o orzamento leva sendo expansivo 6 anos. O problema é que se expande para a débeda, para aumentar a débeda, para pagar os gastos de persoal, é expansivo para subir os impostos a veciños e veciñas e non é expansivo para ninguna das necesidades reales que teñen os veciños e veciñas de Lalín. Logo falaba tamén do tema da basura, que parece que todo o que suben as tasas é pola basura, pero non. Non, aquí suben un feixe de taxas máis e a recadación por cada unha delas e non todas son a basura. Pero se quere falar da basura, pois hai que lembrar que a directiva esta da basura, que é a 2018/851, se modifica, cando se modificou, foi apoiada polo goberno de Mariano Rajoy no Consello e polo Partido Popular Europeo na votación do Parlamento Europeo. Entón, non me diga a min que me aclare, porque igual quen se ten que aclarar son vostedes. Eu creo que tamén vostedes gobernan na Xunta de Galicia, Sogama tamén depende da Xunta de Galicia, igual tamén teñen que falar con eles para decirlle que se poñan as pilas e que xestionen os residuos dunha maneira máis actualizada, por decirlo así. Dicía vostede tamén que teñen capacidade de sobra para chamar a calquera administración e cubrir as necesidades que non poden cubrir con fondos propios, pois, bueno, pois póñanse a elo, entón non sei cal é o problema. Se vostedes teñen capacidade para chamar por teléfono e cubrir todas as necesidades, pois adiante. En todo caso, eu creo que é triste e políticamente ridículo que para xustificar este orzamento se vai a falar do Goberno Central e se vai a falar do Goberno de Lalín do ano 2018, que é que pasaron preto de 7 anos, e que estamos ainda con esta historia. E boa é que non nos sacou o bipartito tamén aquí. E hai que lembrar que mentre suben algúns impostos un 25%, mentre sube a partida adicada a órganos de goberno, mentre sube cousas como esta, os servizos de dependencia non se incrementan. Non veña botando balóns fora, non veña botando culpas ao goberno central. Hai outras partidas que se incrementan sen ser tan primordiais ou que se manteñen sendo totalmente prescindibles, pero o seu apoio aos dependentes é nulo. Lembrar tamén que abandonan absolutamente o tecido comercial do noso Concello. O comercio de Lalín non contará para o ano que ven, polo que poñen nos orzamentos, co bono comercio, que tamén está funcionando en todos os sitios, menos aquí, porque aquí non se pon en marcha, e a partida para comercio é de 500 e pico euros. 500 e pico euros. Pero que hai outras partidas relacionadas co tema do comercio, como, por exemplo, as plazas e mercados, onde estaría a Plaza de Abastos, que tan abandonada está e non temos xente ali, pero que é normal, porque a partida non se incrementa nada. A subida é de 6.000 euros, que, segundo este orzamento, se debe simplemente á enerxía eléctrica, a subida de enerxía eléctrica. O sea, para o resto, nada. Son insensibles ca xuventude cando retiran as axudas para transporte, ou polo menos aquí non aparece. Son insensibles cando reducen a metade as axudas para algúns colectivos como a Espadeza, que ademais traballan coa xente que máis o precisa. Non teñen en conta o deporte base, non teñen en conta para nada a cultura, non teñen en conta tampouco a integración da inmigración, que reducen a partida dun xeito brutal. E neste orzamento, o que sí que se ten en conta e o que sí que se contempla son incrementos para feiras, festas, festexos e tamén os gastos de persoal. Esas son as partidas que se incrementan dun xeito considerable. Dende logo, eu non vexo motivos para darlle o noso apoio. Co cal, remato dicindo que votaremos en contra e o certo é que os veciños de Lalín, eu creo que merecen un pouco máis, non? Merecen, polo menos desta vez, ou polo menos por algunha vez, uns orzamentos pensando nas súas necesidades e nos servizos un pouco menos no seu ego. E remato. Gracias, Alba. Turno para Rafa Cuíña, ten a palabra. Bos días. Primeiro dicir que a verdade é que nunca pensei escoitar ao Benega citando a Lola Flores. Este é o primeiro, pero que estivo ben. Mire, hai unha canción que se chama Madrid, eu creo que era dun compositor, era un Chotis,
compositor mexicano que se chamaba Agustín Lara. Digo yo pola tenente de alcalde, porque a súa contestación ao que dixeron os diferentes grupos foi falar prácticamente todo o tempo de Madrid. Era un chotis, sabes que o chotis se baila un ladrillo e se vai xirando 360 grados. Eso que fan vostedes todos os anos cos orzamentos, precisamente. Digo, por eso si decían o de Madrid. É que é curioso porque o Partido Popular en Madrid, precisamente, o que está facendo de xeito en bucle, tamén, en 360 grados, como un chotis, é criticar o endeudamento do Estado. E é tamén falar das subidas de impostos que fan os gobernos de progresistas do Estado. Aquí están aplicando exactamente o mesmo que están vostedes criticando en Madrid, onde se baila o chotis. E é un pouco unha incoherencia, non? Querías dicir, o esforzo fiscal tremendo ao que se está sometendo unha vez máis aos lalinenses é o contrario exactamente do predicamento que está facendo tanto en Galicia como en España o propio Partido Popular. Eu queríalles preguntar se a día de hoxe... Eu vexo os xestos de todo o goberno. Dá-me a sensación de que vostedes están dicindo, bueno, temos que estar aquí ás 8 da mañá, temos que escoitar o que din os voceiros da oposición, cando antes remate isto moitísimo mellor. E tamén pregunto se na rúa importa este debate, o debate máis importante que hai en un ano, precisamente os orzamentos municipais. A mí dá má sensación de que isto non lle importa absolutamente a ninguén. Eu digo con tristeza, síntome de volta de algunhas cousas e, polo tanto, digo como penso. Pero este, sin dúbida, debía ser o debate máis importante que hai en este Concello todos os anos. Eu queríalles preguntar, se no seguinte turno me quere contestar alguén do goberno. A día de hoxe, en vista das cargas impositivas que lle fan aos lalinenses, vostedes creen que o pasado mandato no que gobernaba o goberno cuatripartito, o goberno de consenso que tiñamos en aquel momento, por exemplo, quitar as plusvalías apoiados en un tránsfuga, foi unha medida necesaria ou foi unha medida para asfixiar as necesidades e as posibilidades das veciñas e dos veciños? Que tipo de política queremos para a LIN? Un tipo de política que beneficie aos veciños ou un tipo de política na que valga calquera cousa para intentar cambiar os gobernos? Eu teño claro. Miren, independentemente do que din os informes do Departamento de Intervención, aos que eu respeto por riba do que a veces me dá a sensación de que me respetan a mí dende ese departamento, quero decir que eu estou absolutamente convencido que nos próximos anos, no próximo ano, seguramente este Concello teña que acudir a un plan económico financiero. O tempo normalmente me acaba dando a razón. Eu quero lembrarlles que están subindo en persoal 500.000 euros máis todo o que se subiu o ano pasado no padroado, e que se chegou a decir que era unha absoluta irresponsabilidade decir que aquí en persoal se iba a subir 1 millón de euros máis no Concello e que só iban a ser como moito 100.000 euros máis. Díxose desde estas mesmas bancadas. Eu estaba ali onde está o señor Crespo en aquel momento, acompañado de outra interventora, e decíase que 1 millón, e decíase que era unha irresponsabilidade decir eso. Bueno, xa estamos en esas cifras. Quen tiña a razón? Tamén auguro, e tamén o digo con certa tristura, unhas novas subidas do IBI os próximos anos e de tasas municipais para poder facer fronte a esta situación económica. O informe di claramente, fala de 9.080.000 euros, que en realidad son prácticamente 10 millóns, máis a intención de endebedar máis este Concello. Bueno, veremos como se paga todo isto. Falaba a tenente de alcalde na súa exposición, que eu respeto, e tamén a respeto a ela moito polo traballo que fai en este Concello, de decir que, bueno, que íbamos a ir a novos plans europeos. A mí gustaríame saber se o Concello de Lalín vai ter pulmón para facer fronte a estes plans europeos. Falou moito de xeometría variable. Eu non sei se ten moi claro o termo xeometría variable, o que quere decir en termos financeiros. É un termo no que falaba, eu creo que era Euclides, xa hai moitos anos, pero eu repase ese termo porque falou con unha certa lixeireza de xeometría variable. E volvo a decir, miren, aquí criticouse que se lle rebaixaran, eu comparto, a determinado tipo de asociacións as cuantías coas que se axudaba. Pero claro,
tamén vexo que estas asociacións non din absolutamente nada e cando firman os convenios salen cun sorriso firmando ali. Bueno, será sinal de que ao mellor a estas asociacións parecelles ben. Estou seguro que en Lalín habería unha guerra civil se no ano 18 se lle dá a algún alcalde ou a un goberno por baixarlle, por exemplo, como se fixo ano pasado, de 100.000 euros a cero a Asociación de Empresarios. Estou convencido que habería unha guerra civil en termos políticos. E con vostedes non pasou absolutamente nada. Os meus parabéns. Seguramente teñen un xeito de gobernar no que a Asociación de Empresarios se lles baixa 100.000 euros e non pasa absolutamente nada. Eu digo con absoluta envexa. Con absoluta envexa. Señora Pérez, estimada tenente de alcalde, fixo algunha referencia ao goberno que eu presidía dicindo que dixera unha débeda cero e que non fixéramos nada. Bueno, eu respeto que na contenda política se podan facer ese tipo de acusacións ou de afirmacións que sabe vostede que non se corresponden coa realidade, porque hai incluso titulares de prensa no que se fala de récord histórico de investimentos en aquel momento en Lalín, pero eu respeto que vostede queira vender ese produto seguramente caducado. Eu teño especial querencia porque o pedí no seu momento representando a Compromiso polo local de Carragoso e tamén o prometeu o Partido Popular no ano 2019. Imos comenzar en menos dun mes, o ano 2025, e estáse falando da licitación. Foi prometido xa para ter rematado antes do ano 2019. E pouco máis, dicirlle aos lalinenses que foron advertidos desta situación en campaña electoral, que se lles dixo que se lle iban a subir os impostos, que se iba a endevedar aínda máis o Concello, e votaron o que eles legitimamente votaron. Agora son unha parte importante dos que teñen que asumir as consecuencias. Nós representamos a nosos votantes tamén, pero tamén loitamos para que o resto do povo poida vivir nas condicións máis dignas posibles. Moitas gracias. Moitas grazas. Ben, pois para rematar a intervención, simplemente puntualizar algunhas cousas que xa as dixo Maripaz, eu creo que moi ben ditas. Mirade, os orzamentos, señores da oposición, son aqueles que son posibles de facer, non os que nos gustaría facer, como todo na vida. Como todo na vida, porque se nos gustara, se por nós fora, claro que puñeríamos máis inversión para todo. Pero non é posible porque non hai recursos para todo o que queremos facer. Eu dame a impresión de que vostedes néganos absolutamente todo. Néganos como se non fixéramos un esforzo grande na xestión deste Concello. E sí que facemos un esforzo grande. Todo o goberno, sin excepción, os 12 concelleiros do goberno están facendo un esforzo grande para xestionar esta casa o mellor posible, quitando recursos debaixo das pedras, non unha vez nin dúas, prácticamente todo o ano. E ao final as cousas van saindo. Eu entendo que o Bloque Nacionalista Galego, que nos nega todo ese esforzo, arrima coa súa sardiña e diga que vamos a subir 300.000 euros no lixo. Claro que vamos subir, pero onte quedou claro que a Teresa Rivera meteronlle un viaxe alá en Bruselas, dicindo que esa lei que fixo que non era obligatorio. É dicir, que o que nos obliga a nós esa lei é equilibrar gastos e ingresos. Onte quedou patente de que a Comunidade Europea non o obligaba, e ela dixo que sí. Por lo tanto, xa empeza con moi mal pé. É dicir, nós, desde logo, se non nos obligaran a equilibrar gastos e ingresos, non íbamos poñer tanta recaudación. Poñeríamos algo máis, probablemente, pero, desde logo, esa nin de broma. Por lo tanto, iso é froito dun goberno do Estado que está nas últimas, porque o goberno do Estado é un auténtico desastre. Levamos 2 anos sin orzamentos, non hai ni siquiera unha base de orzamentos. Temos que fazer o noso orzamento cando, en teoría, por lei, primeiro hai os orzamentos do Estado para que sepas o que che toca. Logo hai os orzamentos da Comunidade Autónoma e, por último, os dos concellos. Ben, a Comunidade Autónoma fixo os deberes, pero o Estado non o fixo. Por lo tanto, non nos neguen a nós o que é a responsabilidade de outros. A Alba, teño que dicir que o que nos dá o Estado parece como se presumira de que nos dá algo máis no pie. Pero é o que nos toca, ou non sube a vida. Que pasa? Que o Estado recauda máis e ten que quedarse con todo. Estamos de broma. É dicir, o que nos dá o pie é unha miseria. Claro que sube, non te fastidia. Eles recaudan 20 e a nós dannos nin 2.
Eles recaudan 20, a proporción é esa, recaudan a maiores 20 e a nós nos dan nin 2. Entón, se algo nos dá, é pouco o Estado, pero moi pouco. Mira, só lle poño un exemplo que a nós nos trae pola calle da amargura. A lei da dependencia, aprobada na época de Zapatero. A lei da dependencia díxonos a nós, eu estaba daquelas na FEN, na directiva da FEN, era o presidente das territoriales de toda España, e díxonos cos concellos que non nos iba a costar un peso. Sabe unha cousa? A Xunta tiña que poñer o 50% e o Estado outro 50%. Sabe canto pon o Estado? Pois cada ano 300 millóns menos. É dicir, que en 10 anos que levamos da lei de dependencia ou algo máis, son 3.000 millóns de euros. O que lle deuda o Estado á Xunta de Galicia para a dependencia. Pero é que a Xunta de Galicia, ao final, que nas pagamos somos nós. Porque o Estado non está cumplindo ca lei de dependencia. E iso pódese demostrar. Por lo tanto, saben canto de déficit nos dá aquí o tema do SAF? O que cobramos e o que nos dá a Xunta, cal é a diferencia? Unha barbaridade. Nós, se nos quitaran o SAF, se o SAF o Estado poxara o 50% e a Xunta outro 50%, nós estábamos na gloria. Porque o problema é que son 700 ou 800.000 euros cada ano. Pum, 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 pum. E iso é unha pescadilla que se morde a cola. Por lo tanto, Alba, se algo non pode sacar peito é vos, porque, mire, o goberno realmente é malo. Porque non, os concellos trátanos como o peor. Non nos trata, mira, se 300.000 euros en 10 anos, 300 millóns de euros en 10 anos son 3.000 millóns de euros que lle tiña que haber pagado a Xunta de Galicia para que a Xunta de Galicia non los dera anos para a dependencia. E como non os paga, a Xunta non nos dá. Por lo tanto, de quen é culpa? Da Xunta non, é culpa do Estado. A compromiso, eu teño que dicir que creo que o goberno ten que fazer cousas, aínda que ás veces haxa que recurrir a créditos. Entre as obrigas de calquer administración, Rafa e máis Tere, está o que é facer política. Facer posible aquilo que é necesario. Por lo tanto, ás veces non queda máis remedio que endeudarse, porque se ti non pos ao mellor un porcentaje, non colles outras cousas. É dicir, o CIS, por exemplo, houve que meter casi 500.000 euros na urbanización. Por qué? Porque tiñamos un convenio firmado ca Xunta. Claro, podía haber feito a Xunta, claro que podía, pero non o fixo. Entón, ao final, para facer certas cousas, tens que poñer outras cousas. Non só a base de helicópteros, ese solar que lle regalamos á Xunta para facer a base de helicópteros, ese solar ao mellor vale 1 millón de euros, como mínimo, e regalámoslo, para que faga ali a base central de helicópteros máis importantes do noroeste español, e regalámoslo. Pero non se venderamos esa parcela, podíamos ao mellor coller se cadra 1 millón de euros ou máis, porque creo que é máis dunha hectárea. Así que, a ver, claro, podíamos recaudar de sitios que non recaudamos para que veñan cousas para a LIN. Mira, só lles poño un dato, o que é xestión con mayúsculas. Imagínense, nós tuvemos que pedir un crédito por facerlle frente ás cousas que nos daban outras administracións. Entón, por exemplo, do alumbrado público estamos aforrando sobre 500.000 euros ao ano. E dos edificios vamos a aforrar a partir deste ano sobre 300.000. 800.000 euros ao ano vamos a aforrar de xestión, Alba, eso chamase xestión con mayúscula en materia de enerxía. Xa non falo das toneladas que aforramos de verter a atmósfera, senón que estamos falando, o IDAE mandounos o estudio e a última auditoría que chegou esta semana, onde nos di que reducimos un 61%. É unha auditoría do Ministerio, non é nos, o 61%. Por lo tanto, bastante máis da mitad. E sabe unha cousa? 800.000 euros que aforramos cada ano, en 10 anos, que é como pedimos os créditos, son 8 millóns de euros. Debemos 9. Solo o que aforramos de energía, en 8 anos, en 10 anos, xa aforramos 8 millóns de euros. Por lo tanto, xa, as contas salen se se queren facer. Oculta, mira, Rafa, dixeches se querías que responderamos, eu vouche responder. Dixeches que no goberno cuatripartito que houve récord de investimentos. Home, ti sabes que eso non é así. Pudo haber algún máis. É certo que non gastastes cartos porque non quixestes, pero sí que pudeste gastar máis cartos. Daqueles é certo que había regla de gasto, e impidíbolo, pero esa regla de gasto non a fixo o PP, É dicir, fixo o PP inicialmente, pero o PSOE mantúvoa, porque a lei fixo a Montero, a lei fixo a Montoro, cando había unha época de crisis potente, e chega Montero, e non a cambiou en 6 anos, vamos pa 7 anos, e Montero non cambiou a lei Montoro para jodernos os concellos.
bueno, de jodernos non é unha palabra moi axeitada, para fastidiarnos aos concellos. Por lo tanto, o que quero que quede claro é que, a ver, vostedes tiñan unhas hándicas, pero, a ver, nós démoslle para diante a moitas cousas con moitos problemas. E realmente, eu recoñezo que fomos moi ambiciosos, pero facemos as cousas que son necesarias para os veciños, porque nós facemos, e deso si presumimos, xestión con mayúsculas. O presuposto hai que velo sobre un total que é o que ten o Concello de Lalín, e logo, a maiores, o que vamos ter de outras administracións. Por lo tanto, aquí como se fai un presuposto? O presuposto real que lle ten que interesar ao veciño é os cartos do Concello de Lalín, máis o que traemos da Diputación, unhas cousas as que nos tocan e outras a maiores, máis o que traemos da Xunta, unhas cousas que nos tocan e outras que traemos a maiores. Pero ese é como funcionamos sempre. Eu, desde que son alcalde, sempre funcionei desa maneira. Por tanto, digamos que o presuposto municipal é para tapar cousas que teñen, ao mesmo tempo, están imbricadas dentro do que ven de outras administracións. E, ao final, o veciño que vai ver é o que se fai no seu concello. Dá igual que o xestionemos da Xunta, dá igual que o xestionemos da Diputación, dá igual que o xestionemos do Estado, ou que o poñamos de fondos propios. Pero nós aforramos cartos, nós estiramos o pé máis cada a manta? Pois sí. Pero mirade, se non estiráramos o pé máis cada a manta, non habería 30 alcantarillados que vai haber a final desta legislatura no rural. Case 8 millóns de euros metidos en alcantarillado no rural. Se non estiráramos o pé máis cada a manta, non teríamos a Gran Plaza, porque po ano acabamos de pagar os terreos. Por tanto, temos os terreos. A Gran Plaza xa se fará cando se poida, pero sí que non vai quedar máis remedio que a facela. Por tanto, non queda outro remedio. Nós, se non fixéramos xestión con mayúsculas, non teríamos agora, acordo meu cando nos daba de escaña desde Compromiso que non íbamos facer en Carragoso o centro social. O centro social, eu dicía que o que faltaba que eu a puñer a Xunta, pois puxo, entón tiña razón eu. Puxo a Diputación unha parte e a outra parte puxo a Xunta, e ao Concello unha mínima parte, pero eso chamase xestión. E vos dicía, desde onde íbamos quitar? Pois quitámoslo dai. Quitámoslo da Xunta e da Diputación. E un pouquiño puxo o Concello, creo que 70.000 euros, non sei canto foi. Agora, hai un plan da Diputación e pedimos aí o Auditorio de Vilatuxe, que é unha obra que vai se casa 1 millón de euros, que hai concellos de 10.000 habitantes que non van ter un auditorio como ten a parroquia de Vilatuxe, E iso, porque... Que pasou? Sí, pero eu non me corta, a mí non me corta. Xa termino. Entón, mirade, nós, nesta legislatura, se facemos o que temos pensado facer de alcantarillado no rural, da Gran Plaza, da Casa de Don Álvaro. A Casa de Don Álvaro, acabamos de pagar este ano que ven. Pero houve que poñela para que nos fagan ali unha gran casa a Xunta de Galicia. Se non pagáramos os 600 e pico mil, non había. Entón, estiramos o pé máis cada manta na Casa de Don Álvaro? Sí, pero valeu a pena. Estiramos o pé máis cada manta na Gran Plaza? Sí, pero valeu a pena. Estiramos o pé máis cada manta nos alcantarillados? Sí, pero valeu a pena. Estiramos o pé máis cada manta no Centro Social de Carragoso? Sí, pero valeu a pena. Un Vilatuxe, o mismo, pero valeu a pena. Entón, ao final, a ver, se facemos un cómputo, eu creo que ao final, pois, o balance é positivo. Entón, remato dicindo algo que dixo o señor Vilariño, que lle ofrecemos á ciudadanía, que non lle ofrecíamos máis nada en nada. En deporte, se non hai novedade, neste mandato, veredes como unha parte, non toda, pero unha parte importante das pistas de atletismo. Se vos parece pouco, esa infraestructura é unha infraestructura de calado, xo veredes. En comercio, xo verán vostedes, vai haber un programa de vanguardia para a Lalín, en temas de comercio. Por que? Porque eu teño boa relación ca Xunta de Galicia, e xa o teño falado, e xa estamos negociando para poder sacalo para diante. Policía local. Hoxe, Rafa, sale publicado, non era Paco Vilariño, o da moción do outro día. Hoxe sale publicado 3 plazas de policía local. Alba, sabes por que sacamos 3 plazas solas e non 7 ou 8 que nos farían falta? Para poder ter 24 horas. Porque o Estado, que resides vos, non nos deixa. Porque senón, a ver, cantas plazas de policía sacastes vos? Eu ninguna, está claro. Sí. A ver, cantas plazas de policía tuvo o Concello de Lalín? 17. Vale, pois entón, 17, se non tiñamos 10, é porque se poides... Perdóname.
durante 4 anos que estuvestes gobernando non sacastes nin a primeira. É que ti probablemente non sepas como vai eso, pero pregunto, Dúas, tres. Hombre, pois as que aprobaron. Pero vamos a ver, no mandato pasado, perdón, no ano pasado, no mandato pasado sacamos 3, que son insuficientes, pero sacamos 3. Pero vos en 4 anos quitastes 0. Estábamos en 17. Chegamos a ter 17. Pero vos durante 4 anos non sacastes ninguna e no último mandato só sacamos 3. Pero nós agora, se puderamos quitar máis, non sacábamos 3. Ben, Policía Local, hoxe salen publicadas 3 plazas porque non se poden sacar máis e non sacaríamolas. E non se poden sacar máis por culpa dun goberno nefasto do PSOE, porque é verdade absoluta. A cuarta fase do Lalín 2000, verán vostedes para a semana que ven aquí a conselleira, pois xa vai coller velocidade de cruceiro e vai haber a cuarta fase, vai haber a cuarta fase e ao mesmo tempo, saben vostedes, os que estuveron na Asociación de Empresarios, da Festa de Empresarios, saben vostedes que agora a maiores vaise poder facer suelo industrial en suelo rústico, que é unha novedade importante e que nós vamos intentalo aquí en Lalín. Por lo tanto, a parte do polígono Lalín 2000, a cuarta fase, vamos intentar que a nova normativa da Xunta, que entra en vigor en xaneiro, poder facer en suelo rústico algúns terreos para as naves industriales. O edificio administrativo da Xunta de Galicia, a final do ano que ven pouco lle vai quedar por facelo. É unha delegación da Xunta en Lalín, Ninguna comarca ten eso, Se somos vanguardia en casi todo. Eu non sei por que non han gastado pan e a sal. Se ás veces, mirade, ás veces non podemos presumir do que quitamos a Xunta, porque, Alba, se queres, podes ir ali ao diario de sesións e vemos o que dixo o teu grupo de nós. Teu grupo. O grupo PSOE. O grupo PSOE a nivel do Parlamento. Pregúntelle o que dixo a súa compañeira. Oye, é que hasta os meus teñen que ter cuidado de non vender as cousas que veñen para Lalín. Porque, senón, dannos caña. Así que eu recordo, se quere, pasolle os datos do que dixo a diputada do PSOE, de Lalín. Dixo que a Xunta que só miraba para Lalín, que é unha vergonza, os recursos que veñen para Lalín da Xunta de Galicia. Iso dixo unha diputada do PSOE. E dixo esta semana, non penses que o dixo hai 3 meses. Dixo esta semana. Vale. No. Mire, eu sei que vostedes arriman ya coa súa sardiña, pero miren, desde logo, o PSOE ten que facerse mirar. Ten que facer mirar. En definitiva, mire, se non hai novedade, no ano 2025 estarase construindo a cuarta fase do Lalín 2000, estará acabado o edificio da Xunta, estará empezada a base de helicópteros, estará cedida probablemente unha nave gigantesca que hai no polígono de Botos para o Concello, estará probablemente feito o centro social de Carragoso, ou ten que estar, estará empezado o auditorio de Vilatuxe, estarán máis de 20 alcantarillados feitos no rural. A ver, mire, mire, por de logo, por culpa do Concello, asegurolle que non moitos. Se cerran é por culpa de un goberno nefasto que en Madrid está machacando cos empleados, porque vostedes, cos temas, os autónomos son auténticos héroes por culpa dun goberno central desnortado. Que ventaxas teñen os autónomos en España? Lalín ten fundamentalmente autónomos, e que nos machaca é o goberno do PSOE, porque vostedes andan a outra cousa, porque só lles preocupa algo tan sinxelo como manter a ese señor que se chama Pedro Sánchez na Moncloa. E ustedes por eso matan a quen sea, políticamente falando. Como? Co apoio do Bloque, claro. Van ver que prometeu o Bloque e malo PSOE nas eleccións autonómicas. Prometeron o abratamento da autopista. Bueno, incluso dixeron, xa verá como o día 1 de xaneiro sobe. O sea, claro. E vostedes non lle podían meter a rebaixa que habíamos quedado e que pedimos aquí de que, polo menos, si vas e volves no día que sea gratuito. Non podían metelo.
que tedes un morro impresionante, que era o que pedía o Bloque que non lle facedes nin caso. O Bloque utilizado lo de Molitilla e non lle facedes nin caso, que eso é un caso, nunca mellor dito. Por lo tanto, a ver, o PSOE é a gran lácara que temos neste momento na LIN. O PSOE non vos, non vos os tres. Vos os tres, hasta para mí, son dos vos persoas. E o PSOE é unha lacra porque o goberno da nación é o... Ben, en definitiva, facemos un orzamento o mellor que podemos para as necesidades que temos en la LIN. Pero aseguro-vos que cando remate este ano, ides ver como o do Concello que se invirteu en la LIN é unha parte moito menos significativa do que invirten outras administracións. Eso chamase xestión, porque eu aseguro-lle que non hai ningún concelleiro que deixe de traballar sábados e domingos para intentar traer cousas para aquí. Ben, vamos a votar o presuposto. Votamos, por favor. Votaron? Que dir do PSOE? Bueno, non me extraña. A ver, aquí faltame dous. Iria non ven. Vale, pois votos emitidos 19, a favor 11, maioría absoluta, en contra 8. E abstencións 0. Os 8 son a oposición. Que? E Noelia. E Noelia. Bueno, votos a favor 11, votos en contra 8. E abstencións 0. Ese é o que pongo o proxecto. Perdón. Me levantamos a sesión. Moitas gracias. ¿Cómo? Sí.